Hola, chámome Federico Pérez Rey. Nací o 11 de setembro de 1976 en Alemania, aínda que actualmente vivo en Galicia coa miña familia. Teño varias carreiras como de filólogo, humorista, guionista e actor. A min recoñéceseme nas series de Padre Casares e Era Visto. Participei en varias películas e series como Cuñados, Er Galicia, Los Fenómenos, Justo Nechos e 18 comidas. Gañei varios premios como mellor actor de reparto en 2010 grazas a 18 comidas e a mellor actor protagonista no 2012 grazas a Era Visto. Que foi o que fixen últimamente? Pois tive unha pequena participación na Casa de Papel en 2019. En 2021 participei en Cuñados. En este mesmo ano participei en O Corpo Verto. Imos falar agora dunha das series que máis me gustou facer. Era Visto. Era Visto foi unha serie familiar de comedia producida pola Televisión de Galicia, na que eu interpretei a Moncho, o protagonista. Moncho é un personaxe que disfrutei moito interpretando, porque é un tipo de persoa que podes ver perfectamente indo a vilas do, as vilas dos teus avós. É un señor extrovertido e traballador. Gústalle moito ir ao bar para beber cos seus amigos, interpretados por Xosé Antonio Touriñán e por Víctor Fábregas. Cando eu tiña uns 15 anos, unha vez chamáronme da TVG para participar no programa Luar. Fun para participar nun sketch onde interpretaba a un adolescente desobediente que lle tiraba pedras ás galiñas. Gustoume tanto que xa tomei a decisión de seguir esa carreira, polo que estou totalmente agradecido con Xosé Ramón Galloso.